Por lo tanto, desde o primeiro momento, nos entendemos que as persoas que suscribiron as participacións preferentes, aínda que non nominalmente estean incluídas no que é o rótulo da Comisión de Investigación, deberían de explicar a súa situación diante desa comisión. Nos na nosa propia relación, na nosa propia proposta de persoas comparecentes, incluiremos algún representante do colectivo de afectados pola adquisición destes produtos. Por lo tanto, non só coincidimos, sino que mesmo na nosa proposta incluiremos a unha persoa que representa este colectivo. Nesta comisión é de especial interese a documentación que se poda aportar por parte da Xunta. Nos pedimos, eu creo que unha relación exhaustiva que dé a conta a quen quera analizala de cal foi esa evolución económico-financeira, por unha banda. Por tanto, non vai haber, eu entendo, ningún problema con respecto a esa exhaustividade de documentación que o Partido Popular vai a presentar na súa proposta de traballo, aínda que, como sempre, estamos abertos a que se nos poda esquecer algún aspecto que se poda incorporar na propia comisión. En segundo, eu quería simplemente transmitirles que, entre outras cousas, o grupo, na reunión que tivemos, solicitoume que, como portavoz, fareino agora, pois lle transmita os nosos parabéns e o noso ánimo de colaboración ao novo presidente da Real Academia Galega. Fareino agora a través dunha nota, pero en todo caso quería facerlles partícipes a vostedes de que sentir unánime do grupo que quere seguir colaborando, como fixo no pasado, con esta institución. Gracias.